Eu apoio a CIGA porque defende a sanidade pública. Voto CIGA porque é un sindicato no que me sinto escoitada e no que participo nas decisións. Eu apoio a CIGA. As persoas da CIGA que nos axudaron son persoas que teñen vocación de axuda aos demais. Persoas serias e que nos resolveron problemas. Non quero dicir que os outros sindicatos tamén fagan o mesmo, pero que nestos o demostraron e confiamos neles. Porque é o único sindicato que está con nós, tanto comigo como as miñas compañeiras, cando temos un problema. CIGA Saúde solicita o teu apoio co compromiso de defender a sanidade pública e de traballar por mellorar as condicións laborais que tanto empeoraron nos últimos anos. Vota a CIGA Saúde. Pido o apoio para a candidatura de CIGA Saúde. Son tantas as desfeitas deste goberno, tantos os abusos, tantas as medidas irracionais que precisamos moita forza para frealos. Por iso, e para iso, pido o voto para a CIGA Saúde. Pídoche que apoyes co teu voto a candidatura de CIGA Saúde, porque nestos momentos nos que estamos a padecer o maior ataque imaginable á sanidade pública e aos nosos dereitos e ás nosas condicións laborais, xornada, salarios, carreira profesional, é máis preciso que nunca dotarnos da forza, do compromiso necesario para ser quen de reconquistalos. Vota CIGA Saúde.